A sede da Asociación de Empresarios de Ribeira acolleu o sorteo ante notario da campaña comercial de Nadal, na que se repartiron un total de 120.000 participacións, que supoñen máis dun 1.200.000 euros de negocio no comercio local. Foi unha campaña bastante positiva, agotáronse todas as participacións, digamos, fixemos unha tandada de 120.000 participacións, digamos que se entregan a 10 euros cada papeleta que se estaba entregando, pois generamos un volumen de negocio de 1.200.000 euros, que queiras non para o comercio pequeno, pois é unha gran satisfacción. Tamén queremos agradecer o compromiso que tuvo a ciudadanía co comercio local, coa hostelería, con restauración, a implicación que tuvo neste sector. Os afortunados recibirán un total de 4.500 euros en vales de compra a gastar nos comercios adheridos á campaña. Xa poden consultar o listado de premios na web da patronal. O total son 4.500 euros que se reparten en un vale de 500 euros, 10 de 250, 10 de 100 e 10 de 50. O presidente da asociación quixo agradecer a implicación dos distintos establecementos locais, así como da cidadanía que neste ano tan difícil para o sector optou polo comercio de proximidade.